O Padroado da Fundación TIC aprobou o seu orzamento para o 2014 que ascende a 3,1 millóns de euros, dos que 1,6 proceden de fondos europeos. A reunión tivo lugar na Escola de Maxesón e estivo liderada polo presidente da TIC e da Deputación, que sinalou que a máxima prioridade destas contas é o emprego. E para acadar este obxectivo, vincularase o ensino de calidade coa cultura do emprendemento. Eu creo que esa capacidade que ten de innovar e, sobre todo, de conectar o noso alumnado co mercado laboral é, sin lugar a dúdas, un dos campos máis importantes. Apostaremos por eso e apostaremos cun orzamento baseado no público e na cultura do emprendemento. Entre os novos retos que a TIC afrontará como saída profesional para os seus alumnos é a aposta pola animación e o videoxogo. Trátase na actualidade dun dos sectores en crecemento con maior proxección laboral na industria do entretemento. Hay peleas entre las compañías para encontrar desarrollos indie de calidad. Lo que quiero decir es que es una realidad que a lo mejor con poco presupuesto y un equipo pequeño de entre 1 y 7 personas pueden desarrollar un gran producto. Eso es una realidad, ¿vale? Y que puede tener éxito. Un reto no que se comezará a traballar desde xa. A Fundación vende presentar un curso de deseño e desenvolvemento de videoxogos que financiará nun 80%. O curso terá unha duración de máis de 5 meses e ofrecerá 22 prazas as que terán preferencia os alumnos da EIS. Un taller interesante porque é un mercado que está ahora en auge e que ten bastantes vías de salida. Nos están dando todas as oportunidades que están en su mano para que podamos tener la mejor formación posible. Ademais destas novidades, a TIC seguirá mantendo o ano que ven a matrícula gratuita, cooperación cos concellos e organizacións sen ánimo de lucro, así como as bolsas formativas no estranxeiro.